O alcalde de Portodosón agarda que o novo colexio de Portosín sexa unha realidade ao máis tardar en 3 anos. O Estado encargarase da recuperación de Coira cando se traslade o centro á súa nova localización. A espera do novo colexio de Portosín, que a Consellería de Educación estimaba en ter listo ao final do curso 23-24, o Concello sonense, en colaboración coa Xunta, desenvolveu obras de mellora no actual CEIP de Portosín. Están co proxecto, tan pronto o proxecto este rematado, empezarán cas obras, vale? E seguimos co convenio firmado entre as tres administracións. A estatal, que se vai encargar de retirar o colegio existente e recuperar todo o que hai e humanizar toda a que é a fachada marítima de Coira. A Consellería de Educación nos vai a fazer o colegio novo, que xa temos os terrenos, xa temos o plan especial aprobado, xa temos todo. Temos que ora xa queremos chegar a un acordo cos propietarios, se non chegamos a un acordo cos propietarios, nós o que temos que facer é consignar presupuestariamente o valor do terreno e ser capaces de, a ver se non moitos anos, pero ao mellor en 2-3 anos, ser capaz de que o Colexio de Portosín, que os nenos podan estar aí xa. Ribeira converteuse en sede fixa do cuarto ciclo da Universidade de Santiago de Compostela no 2020. En estes últimos anos, esta formación dirixida a maiores de 50 anos asentouse no municipio. Encargámonos de tirar recuperar ese dominio que está encima do dominio público e tamén regenerar todo o que é a fachada marítima de Coira.